Cando se cumpren 150 anos do nacemento de Manuel Lugrís Freire, en o marco do ano cultural que o Concello de Sala desenvolve a modo de homenaxe, Manuel Pérez Lorenzo, historiador, está a investigar sobre este persoeiro fundamental para a nosa historia, facendo fincapé, sobre todo, no compromiso e paixón que caracterizaron a súa actividade política e cultural na defensa e recuperación da identidade propia de Galicia. Sada, en 1863, era un concello fundamentalmente mariñeiro duns 5.000 habitantes que vivían da agricultura, da pesca e da industria relacionada co sector primario. Precisamente o pai de Lugrís, originario da veciña Dexo, tiña un almacén de sal en Fontán para prover as fábricas de salga. A infancia de Manuel Lugrís Freire transcorreu nos arredores da súa casa natal, na Praza de San Roque. Dos Lugrís de Dexo hai referencias dende os tempos dos Austrias e a súa nai Socorro descendía dunha recoñecida familia da fidalguía mariñá. O feito que máis marcou a miña infancia foi a vivencia da proclamación da Primeira República o 12 de febreiro de 1873, a través das palabras do noso mestre, don Crisanto Vidal. Nenos, prégovos que me atendades ben, que o que vos vou dicir viva na vosa memoria, na mentres salentedes. Hoxe un día grande e glorioso para España e máis para a nosa Galicia. Xa somos obres libres, donos da nosa vontade e dos dereitos dos que son merecentes os povos adiantados e intelixentes. Morreu para sempre a tiranía, xa temos república en España. Hoxe non se tomará lección nesta escola, ide xogar fora en sinal de contentamento e para festexar este gran día. Viva a liberdade, viva a república. A miña conversión definitiva á causa de Galicia produciuse un día de festa do mes de decembro de 1881. Nun paseo polos arredores da igrexa de Diáns, cando eu traballaba de escribán no Concello de Oleiros. Ao pasar polo Camposanto, escoitei a homenaxe en forma de pregaria en galego que 20 ou 30 rapaces de Orfeón Brigantino cantaban sobre o panteón do músico Marcial de la Daliz. Aquel serán de nubarros que acochaban o sol e xa de volta na pousada onde paraba el soñeiro, oín unha valente muiñeira que tocaba o gaiteiro chinto. Sentei diante do escritorio do meu cuarto e púxeme a escribir. Fixen os primeiros versos da miña vida e quedei amorriñado. Cando volvín en min, ollei con sorpresa que, sen sabelo, os versos aqueles estaban feitos en lingua galega.
En 1883, Lugrís toma o camiño da emigración co ánimo de progresar. Como os seus irmáns Nicasio, Plácido e tantos outros mozos de Sada, establecese en Cuba. Esta etapa vai ser decisiva tanto no plano persoal como no profesional e literario. Ponse en contacto coa intelectualidade galega residente na illa e entra en relación con importantes persoeiros que lle facilitan a realización de innumerables proxectos. Boa tarde, Francisco Pillado. Na illa caribeña traballa como contábel. Colabora en publicacións como El Eco de Galicia e funda a revista A Gaita Gallega, primeira publicación ultramarina escrita íntegramente en lingua galega. En 1984 publica o seu primeiro poemario, titulado Soidade, precedido cun prólogo, de Manuel Curros Enríquez. Os galegos que iban a Cuba suscribían un contrato que decía: yo, XX, me conformo con el salario estipulado, aunque sé y me consta que es mucho mayor el que ganan los jornaleros, lo juzgo compensado con otras ventajas que ha de proporcionar mi patrono y en las que aparecen en este contrato. Pero Lugrís, y ante una colonia de galegos que vive en esas circunstancias, lee en público, desde el local del Centro Galego de Habana, este poema. Buscan los hombres honores y soñan altos empregos. Uns desexan ser marqueses, outros condes e outros cregos. Uns quere levar colgada unha cruz de honor no peito en pago de calquer cousa, poucas veces polo mérito. Algos soñan con ter sempre os bolsos de cartos cheos para que todos os respeten e lles quiten o sombreiro. E os máis deles tamén pensan por calquera badameco en coller fama e renome ou ser altivo guerreiro. Mas eu, señores, o orgullo que sempre agachei no peito, ese honor que eu non trocara nin por canto aí baixo ceo, e podo dicir ao mundo: señores, eu son galego. Claro, isto recitado, verdad, ante morea de homes e mulleres, de nenos que están vivindo a esclavitude, ten, pois bueno, ese afán de Lugrís, de autoestima, verdad, dun pobo que, insisto, van sustituir aos emigrantes. En 1894 casou coa cubana Concepción Horta Iglesias, con quen tivo unha filla, Socorro. Dous anos despois prodúcese o retorno a Galicia, establecéndose na Coruña. A morte de Conchita no 1898 sumiu-no nunha profunda depresión. Cando era corredor de comercio foi cando en Pinar del Río conoció a mi abuela, que mi abuela era de unha familia moi importante. De hecho, nosotros teníamos cosas de mi abuela en donde se veía que sí, mi abuela había sido una persona de clase muy alta en aquel entonces. Y se enamoró de él perdidamente y se casaron. Tuvieron la primera hija, la tuvieron allí y nació muerta. Y cuando se vinieron de vuelta a Coruña, que bueno, ya mi abuelo había hecho dinero, ya se había desenvuelto muy bien allí, pues mi abuela venía embarazada de mi madre. Mi madre nació aquí en Coruña. Y bueno, después tuvieron, quedó ella embarazada otra vez con 25 años, tuvieron otra hija que fue en la que murió mi abuela de parto a los 25 años de una hemorragia. Murieron los dos. Lugrís axiña se integra no faladoiro da Cova Céltica e no movemento regionalista. Relaciónase cos persoeiros máis significativos da época como Murguía, Pondal, Carré. Funda con Uxío Carré e Salvador Golpe o manifesto fundacional da Liga Gallega en 1897. É precisamente dende a Liga Gallega e por proposta do sadense que se organizou unha homenaxe en 1899 aos mártires de Carral.
aseonllo mediante las esculturas dos 12 mártires de Carral, fusilados o día 26 de abril, después de loitaren por la regeneración y libertad de nuestra infortunada patria. E pídole a Deus que alumee a conciencia de estas gentes para que se acabe o caciquismo que nos rebaixa como hombres y para que Galicia, esta meiga querida, los nosos más ledos amores, no vese a partir de sus praias una juventud trabajadora y honrada que ten que buscar tumba en terra allea. Coa publicación de Noitebras en 1901, Lugrís retoma a actividade poética iniciada na Habana. A presenza da súa falecida esposa Conchita é fundamental neste segundo poemario, tal e como demostra a dedicatoria. A situación persoal e anímica de Lugrís Freire vai mellorar considerablemente ao coñecer a Pura González Varela, pianista de sona e profesora da Escola Normal de Maxisterio, con quen casará en 1902 e coa que terá 5 fillos, Pura, Manuel, Secundino, María do Pilar e Urbano. Co seu cuñado Urbano González Varela, poeta, pintor, alma xenerosa, funda en 1903 a Asociación da Prensa da Coruña. Na Coruña entra en contacto co grupo dos chamados regionalistas que demandan un autogoberno para Galicia. Algo tamén importante do que moi poucas veces se nos fala tamén. Mais conscientes da súa nula implantación por parte dos regionalistas, dedican todos os seus esforzos ás conquistas de carácter cultural. A comenzar pola posta en marcha da Escola Regional de Declamación, no ano 1903, no ano 1801, o reglamento de teatro preveía no podían representarse piezas que non sean en idioma castellano e actuadas por actores e actrices españoles. E a reina Isabel II, non vou ler todo, asina un orden na que prohíbe que se fagan obras de teatro que non sean escritas en lingua española. Por tanto, é unha prohibición taxativa para que eso se produzca. Estas leis siguen vixentes na época de Lugrís. Os regionalistas, para poder espallar a súa idea, non teñen outro remedio máis que o teatro. E en eso Lugrís vai cumprir a súa función, levar as ideas do regionalismo. Lugrís Freire decántase xa polo teatro. Decántase polo teatro porque está xa en contacto cos grupos dos chamados regionalistas. A escola preséntase aquí, na Coruña, no ano 1903, co drama Filla de Galos Salinas. Mas esa institución sobreviviu moi poucos anos. Por causas, eu que escribín o libro de Lugrís e traballei na historia do teatro galego, que fixe como Manuel Lourenzo, nunca quedaron demasiado claras. Pero na miña modesta opinión, creo que o que desencadena, de alguna maneira, o esfalaramento, desaparición da Escola Regional de Declamación, é a estrela dunha obra de Lugrís Freire que a pone. Unha obra moi significativa. Como prosista, publicou en vida un único volume narrativo, Contos de Asieu Medre. O resto da súa produción narrativa atópase na prensa da época. De especial relevancia foi o espazo fixo a Carón do Lar, do que dispuña en a nosa terra. A miña actividade política, primeiro na Liga Gallega e máis tarde en Solidaridade Gallega, levoume a participar en numerosos actos públicos. O que máis recordo é o que se desenvolveu o día 6 de outubro de 1907 en Betanzos, diante de 7.000 persoas. Coido que foi a primeira vez que alguén empregaba a nosa lingua por vez primeira nun acto político. Mariñáns e montañeses, homes traballadores e honrados, saúde. O que agora tengo atrevemento de vos falar é tamén un mariñán que tivo a grande sorte de nacer nesta bendita e ridente terra nosa. E como tal mariñán, quero vos falar na lingua galega. Xuntádevos contra os vosos inimigos, e seredes fortes, e seredes libres, e faredes libres e honrada, rica e poderosa, a terra querida onde todos nacemos. Viva Galicia, viva a solidaridade.
Manuel Lugrís participou activamente en todos os acontecementos que se desenvolveron para recuperar os nosos propios sinais de identidade. Real Academia Galega, Irmandades da Fala, Seminario de Estudos Galegos, Partido Galeguista, Estatuto de Autonomía do 36... Falar de don Manuel Lugrís Freire, no que a min me gustaría chamar cunha formulación non moi política, máis ben moral, Lugrís Freire na causa da galeguidade. A biografía de Lugrís, desde que regresa da Habana, vai ser unha biografía a dun home recto. Non só recto moralmente, senón que o seu camiño é recto, porque o Lugrís Freire que está entre os fundadores da Academia, o Lugrís Freire que no ano 1907 é o primeiro orador agrario nun ámbito como o do medio rural, no Betanzos de 1907, o Lugrís Freire que vai estar na Liga Gallega con Murguía, o Lugrís Freire que vai estar en distintos momentos da vida da Real Academia Galega, o Lugrís Freire que vai estar no Partido Galeguista, ou o Lugrís Freire que, como presidente da Academia, no ano 1934, está íntimamente vencellado a unha das cousas máis fermosas e grandiosas que teña feito Galicia, que é o monumento a Curros Enríquez aquí na Coruña. Non hai en Galicia un monumento a un escritor en calquera lingua, galego, castelán ou latín, tan importante como a ese. En 1928 publica o poemario As Mariñas de Sada, dedicado á sociedade Sada e Contornos, fundada por emigrantes adenses en Nova York no ano 1914, sendo Lugrís presidente honorario da delegación na vila de Sada. O 13 de xullo de 1930 recibiu unha homenaxe en Sada promovida pola sociedade Sada e Contornos e apoiada polo concello. Dedícanlle a rúa que ata aquel momento se coñecía como Rúa Dolores e descóbrese unha placa na casa natal do escritor. Houbo posteriormente un xantar popular na terraza e unha visita ás escolas da sociedade Sada e Contornos. Señores, son tan galego que aínda creo na Santa Compaña. Estou seguro de que cando morra aparecerei xunto a vos polo alto de Meirás nunha noite escura. E virei non para asustarvos, senón para visitar esa gran obra que vos, queridos veciños, fixestes coa vosa suor e que son as escolas de Sada. E seguirei ata Fontán para admirar desde alí esta meiga vila que me viu nacer e que o verme bello me rende esta homenaxe. A liberdade sexa connosco e nos acompañen ahora da nosa morte. A chegada da Segunda República significou para Lugrís o cumprimento dun soño. A súa participación na fundación do Partido Galeguista foi fundamental, así como na redacción do anteproxecto de Estatuto de Autonomía do 32 e no proxecto definitivo do 36. Lo escuchaba todo el mundo con verdadera devoción. Y sus palabras eran una siembra del grito de luces encendidas que quedaban en los campos y en las aldeas iluminando aquel mundo. Lugrís fai teatro, pero Lugrís fai relato,
Lugris fai poemas e Lugris fai unha gramática. Non é o poeta máis importante do seu momento, non é o dramaturgo máis importante do seu momento, estando entre os máis importantes, quede ben claro. Non é, como autor de relatos curtos, o narrador máis importante, pero que é moitas cousas. Entón, estudada a súa figura en conxunto, estamos ante un patriota da cultura, dentro do que eu chamaba a causa da galeguidade, que é moi difícil no seu tempo, no anterior ou no posterior, encontrar unha figura destas características, desta ambición e desta eficacia, como foi a vida e tamén a obra de Lugris. Faleceu na Coruña o 15 de febreiro de 1940, sendo soterrado no cemiterio de San Amaro, preto dos seus admirados amigos Curros e Pondal. Durante anos, a súa figura permaneceu esquecida. En 1981, a placa homenaxe da Sociedade Sada e Contornos, abandonada ata ese momento, repúxose nun lateral da capela de San Roque. No ano 2006 dedicáronselle as letras galegas. Ademais de pola súa valía como pioneiro en tantas facetas, tívose en conta a súa entrega valente e desinteresada, o seu compromiso co proxecto nacional galego.